Pois de contado imos coñecer un anaquiño máis os nosos veciños. Pero agora, Marcos... Pois... Quen anda aí? Aí está, chegou o momento do son misterioso. Sí, señor. Concurso no que imos poñendo distintos sons durante o programa e vos tedes que intentar adiviñar que sonido é o que estamos a buscar. Pero hoxe, E venres. entón, Pois... poñemos... Unha canción! Canción! Sí, señor, unha canción ben bonita, unha canción que estou seguro que todos coñecedes. Así que, nada, hoxe venres fai unha canción, pero xogamos por nin máis, nin menos que 450 euros. Sí, señor, 450 euros que levades se acertades a canción que estamos buscando. E para iso temos que ir coa segunda pista, Pois imos non, coa segunda Marcos? pista, eso. Pois imos con ela xa, veña, non Dai aí, enredamos, dai non aí, enredamos. si non enredes, que suban o volume. E así, xa bailamos así. Pois sí, que ben, que ben, que ben, que ben. Que non a podo... Casi que me gusta máis así que enteira, non? A verdad que está moi ben. Está moi ben, está moi ben. Un pouco relaxante e todo. Sí, sí, sí. Gústame. Pois eu creo que o sei hacer. Sí, non? Sí, sí, sí. Eu penso que tamén. Creo que hoxe estamos ben, estamos, Sí, con este somos calor. riquiños hoxe. Ven ahora a Santa María e está ben que leven así 450. Pois é. E ti, Marcos, que tes veciños ou non? Teño? Sí? Teño, pero ahora... E ti és un bo veciño? No, eu tive... Ti és un bo veciño, porque claro... Eu sí, considero que sí. Claro, sí. porque que ao Que vou final pensar, que vou falar de o que min. sempre se di é que o inferno son os outros, non? Claro, sí, que casualidade. Pois nos saímos á rúa a ver se os galegos lle temos medo ás nosas comunidades de veciños. Vostede ten cara de que vive nun piso. Sí, vivo nun piso. Que tal se vive nun piso? Bueno, vívese ben. Pero non polo sitio, pola comunidade de veciños. Ah, bien, bien. Como vos levades ca comunidade de veciños do voso piso? Ben. Ben. El peor. Son todo persoas maiores que non teñen outra cousa que facer, sempre é máis complicado, polo menos, chegar a acordos. De eso nada. Bueno, non sei. Vives nun edificio ou nunha casa? Unha casa. Non tes problemas nas reunións de veciños ni nada porque non tes... Bueno, a veces coa muller. Como todo o mundo ten, hai problemas sempre. Ai, algunha vez viviches nun edificio? Sí, sí, sí. Volverías? No. Piso ou casa, que prefieres? Eu casa. Viviches algunha vez nun piso? Non é que viva, teño piso aí ainda. Sodes moitos no teu edificio, cantos pisos sodes? 24. Coñeces a todos os veciños? Somos 24 viviendas. Coñécelos a todos? Todos. E tes bo trato con todos? Todos. Pero non vives nese piso. Non vivo, non. É que aí está. Viva a miña filla aí, que eu mismo, non? A verdad que non. Presidente, ben, mal? Ben. Tenemos una gestoría que es la que lleva toda la comunidad, entonces el presidente simplemente está para poco más que firmar. Así non se vale, claro. Así fai bolo todo ela. Claro, para eso se lle paga, non? Tú de pagar. En principio, sí. Nunca hai líos así nas reunións. Nada. Sí, algo hai, contanos. Problemas con las gaviotas. Ai, bueno, que son outro tipo de veciños, hai que telas en conta, eh? Sí, non nos dejan dormir. Ti és das que fala, das que das a túa opinión, das... Sí, eu falo despacho. Casi podría ser ti a presidenta, non? Eu xa fun. A que daches ata as narices, sí ou non? Ata as orellas. Quedei, pero fixe moitas cousas, aunque me criticaron de si que era unha gastadora, pero es que para facer as cousas hai que gastar tamén. Bueno, se gastas o que hai que gastar. Pagades moito de comunidade? Como están os prezos? Aí, eu pago 60 euros de comunidade. Eso non é nada. Nada, 40 de garaje. E despois veñen as reparacións. Rompen as cousas e nadie foi. Ao final ter un piso é dor de cabeza. É dolor de cabeza. Non é dolor de cabeza, é dolor de bolsillo. E despois os que non pagan son os que máis protestan. Morosos? Sempre hai. Ai. Na miña comunidade non. Non. Menos mal. Un privilexiado. Sí. Ben, pois a verdade é que todos temos experiencias nas comunidades e hai moitas dúbidas. Nos seguimos coa abogada, con Carmela Lavandeira, que é administradora de fincas, que nos vai axudar a entender un pouco e, sobre todo, a convivir mellor. Que, ao fin e ao cabo, podemos ter problemas nun edificio, pero o problema de convivencia é un problema serio. Efectivamente. E ao final podemos ter distintos xeitos de ver as cousas e de adoptar acordos, pero ao final hai que chegar a un acordo e ao final todos vivimos nese edificio, é importante que a veciñade enténdase ben e que a veciñade se respete. E cales son eses casos máis polémicos entre a veciñanza, entre os veciños? A veces, moitas veces son os ruidos,
outras veces son os animais, os cadelos, que nas comunidades, bueno, hai moito perriño, bueno, non todos están igual educados, causan moitos problemas de ruidos ou de que fan defecacións ou pis no ascensor, nas escaleiras, eso molesta moito. As obras é tremendo. Os ruidos, os polvillos, hoxe, precisamente cando viña para aquí, se me queixaban os veciños dunha obra, están facendo nun piso e claro, o polvillo chega por todo o edificio e, por favor, que vayan a limpiar. Pero entendo, estás dicindo os problemas máis habituais, pero entendo que para todo isto a propia comunidade de propietarios, que son comunidades de propietarios, non de veciños, poden establecer unhas normas. É dicir, nunha comunidade de propietarios podes dicir, neste edificio non se admiten mascotas. O deste edificio non se admite mascotas, eu penso que non. É como decir, neste edificio non se admiten nenos. Porque, Juan, hoxe as mascotas son como os fillos. Non, cada vez hai máis. Pois eso, entón, como lle vas a decir a un veciño, este edificio non se admite mascotas? Se a división horizontal, cando ti compraches o que falamos antes, a división horizontal é, digamos, como o libro do edificio, de onde veñen as cousas e de onde salen as normas da comunidade, digamos, de alguna maneira. Se na división horizontal di que non se pode ter mascotas, ti cando compras, como aceptas eso, entonces xa sabes que non se pode ter mascotas. Aínda así, o que queira ter o vai a ter, e o problema xa o temos na comunidade. E iso podese modificar, esa escritura que dis? Non. Sí, se pode modificar, pero o problema é que teñen que estar de acordo todos os propietarios. E cando digo todos, digo todos. Non todos os que asistan a unha xunta, que cada vez veñen menos, sino todos. É moi difícil poñer de acordo, fíjate, se xa non podemos de acordo a 2 ou 3, imagínate poner a 15, 20 ou máis. Eu entendo que moitas veces a vosa figura ou o vosso papel axuda moito os veciños. É dicir, eu, por experiencia propia, cando os veciños se intenta poñer de acordo entre eles, o mellor por aforrar unha empresa xestora, o mellor falta un pouco esa figura de árbitro, que nos poida asesorar, que nos poida axudar e, sobre todo, poñernos de acordo. Sí, é moi importante, pero xa non só poñer de acordo os veciños, sino explicarmelles como é a normativa e moitas veces tamén que teñan en conta de que teñen un edificio, os edificios teñen unhas obrigas e a xente moitas veces non as sabe. Inspeccións, determinadas cousas que a xente non as sabe e vive pensando que todo está ben e logo as cousas o mellor non están ben e non cumplen normativa. Para eso estamos os profesionais. Claro, efectivamente, pero se descoñeces esa normativa, ten que haber alguén que te explique e facela cumplir, porque que non a coñezas non te exime, non? Claro, a lei dice que a ignorancia da lei non exime o cumplimento. Entón, efectivamente, pero moita xente non sabe que hai que facer inspeccións da baja tensión eléctrica en edificios de determinado volumen de veciños. E ás veces iso supoñe diñeiro, claro, que igual eso é unha gran parte, non? Unha grande parte dos problemas, cando supón un gasto a maiores. A ver, normalmente as inspeccións van a supoñer algún diñeiro. Pois, se é a primeira vez que as faz, xa te vou a decir que sí. A seguinte xa é distinto porque xa os fixeches o en desembolso, pero se é a primeira seguro. Pero tamén é certo que as inspeccións son por motivos de seguridade. Todas as inspeccións que temos son de seguridade. Ascensor, baja tensión eléctrica, contra incendios, todas son de seguridade. Co cual, hai que facelas para logo vivir máis seguros nos nosos edificios. E polo noso ben. E polo noso ben. Ben, pois, agora sí que vai recibir consultas, porque tes como veciños a todos os galegos e galegas. Nos abrimos teléfonos e imos coa primeira consulta que chega para Carmela. Imos a ver. A miña veciña que vive soa moitas veces marcha de casa e deixa a pota ao lume porque eu vexo dende a miña ventana. É un perigo para o edificio porque ten bombona na casa e queda o gas acendido. Pois é certo. É certo que é un peligro no edificio, fixaros. A xente maior, eu sempre aconsello que elimine o gas e que se poña inducción. Precisamente porque a xente maior ten moitas veces olvídase, esquéncese das cousas e deixa un... O peor xa non é deixar unha pota, que ainda aguanta un pouco máis, pero deixar unha sartén ao fogo... Sí, unha tixola aí é máis problemático. Con aceite, eso hai moitos incendios derivados deso. Así que, efectivamente, habría que avisar a esa veciña e decirlle que, claro, que as cousas non poden quedar soas... Claro, pero como lle dis? Porque non a podes obrigar. Pois con moito cariño.
Pero normalmente os veciños avísanse deste tipo de cousas entre eles ou chamante a ti para que ti te poñas en contacto con ela? Normalmente chamannos a nós, pois non queren ter problemas entre eles. E tamén nos facemos, eso que decía antes Juan de mediador, nos facemos ese traballo de mediador. Entonces, bueno, nos chamámolos e con moito cariño, decimosles, oye, mira, isto non debes facelo porque pode haber un incendio, e o mellor no edificio hai extintores e poden arreglalo, pero o mellor non, e os incendios empezan por chorradas deste tipo. Hai que ter extintores no edificio? Nos edificios novos sí, porque é obrigatorio ca lei, pero nos edificios antigos non é obrigatorio, pero sí é recomendable. E sobre todo nos edificios que as estruturas son de madeira ou teñen grandes ventanais de madeira, porque, bueno, é máis fácil que o fuego se propague. Non parece fácil mediar entre esta consulta, porque o mellor entra dentro da intimidade de alguén, porque asexa pola ventana o que estou vendo. Pero imos con outra consulta, a ver cal é a resposta de Carmela. Fronte a miña porta, os meus veciños, que só veñen un mes ao ano, sempre deixan a basura no descanso, os zapatos fora e sacan o paragüeiro, ocupan a súa entrada e parte da miña. Isto é legal? Pois mira, é unha sorte que só veñen un mes ao ano, porque hai moitos que viven todo o ano e fan o mismo. Pois isto é un clásico tamén. O dos zapatos, durante a pandemia, fijaros que tuvimos moitísimos problemas, porque a xente non sei por que deixamos zapatos fora. E cando acabou a pandemia, a xente seguía deixando os zapatos fora da porta. Tiven que mandar moitos avisos nas comunidades de decir, señores, os zapatos se poñen dentro de casa. Vos pensade que todo o que está fora da vosa porta é un elemento común. O rellano das escaleiras non é dos propietarios, é da comunidade, co cual non podes deixar nada. Nos edificios, ademais, que teñen o mellor rellanos pequenos ou zonas pequenas de paso, esas son zonas de emerxencia, de salida en caso de fuego ou de que haxe algunha avería. Entón, teñen que estar libres, porque si imaginaros que hai un fogo, prende lume no edificio, a xente ten que salir corriendo, encóntrase paragüeiros, zapatos, mueblecitos, mesitas decoradas. O sea, me caigo aquí e o fuego ven detrás de mí. Eso non pode ser. Carmela, chegounos outra consulta vía audio, escoitámola. Hola, que tal? Chámome Bea, son de Sada. Mira, eu quería consultarvos unha cousa. A comunidade quere que sexa eu presidenta ou vicepresidenta ou algo así. Eu non quero, non podo, non teño tempo, é que non quero saber nada diso. Eu podo negarme ou pódeme pasar algo? Se me nego, quero que me contedes porque é que non quero facer iso. Vale. Ese é boa, Ese é boa. Que ninguén quere ser... Bueno, hai xente que sí, que lle gusta ser presidente da comunidade. Bueno, a maioría non, mira. Eu cando chego a unha junta, o primeiro que lle digo é, a ver, alguén quere ser presidente da comunidade? A xente mira para baixo. Nadie quere ser. Raros casos, algún o presidente oficial, ese que está jubilado e lle gusta facer de todo, devolver. Ese é estupendo. Ese eu quería un veciño así tamén. E ademais, normalmente colaboro moito co administrador e axuda moito, e de verdad que moitas veces dá gusto. A maioría da xente non ten tempo. Se te di, no, presidente, no, que non teño tempo. Pero é que tempo non ten nadie. Para eso temos os administradores de fincas, precisamente para facer o traballo e axudar o presidente e facer o traballo de campo das comunidades. Se a ti te nombraron xa presidenta, non podes facer nada. O único que poderías facer ir ao xuzgado é alegar algunha causa xusta, desde logo que tes moito traballo non o é, para eliminarte do cargo, pero se non, non hai nada. Pero algún problema de saúde, o mellor alegar unha idade avanzada, non o sei? Sí, a idade moi avanzada, problema de saúde, incluso que vives no estranxeiro, o mellor podría ser, pero que tes moito traballo, eso non é unha causa. Porque cada canto hai que mudar de presidente ou presidenta? Cada ano. Cada ano é obrigatorio facer unha junta extraordinaria donde se ven as contas da comunidade anuales, se aprueba o novo presuposto, se tratan todos os asuntos importantes que pode haber na comunidade e se eligen os cargos. Os cargos obrigatorios por lei son o secretario, que suele coincidir co cargo de administrador, se tes administrador xa fai a dúas funcións, e o presidente. Logo, se queres nombrar vicepresidente, vocales, etc., bueno, se pode facer, pero non é obrigatorio. Pero o cargo de presidente sí que é moi importante, porque ademais ten que ser un propietario, non vale cualquier veciño, e é o que representa realmente a comunidade, sobre todo nos organismos públicos oficiais. Moi ben, pois perfectamente aclarado. Máis consultas para Carmela.
Hai os veciños que fan churrasco no xardín comunitario e cheírame toda a roupa a fume. E ainda por riba deixa todo tirado cando marcha. Estou farta xa desta situación. Entendemos que tampouco os convidan a churrasco. No. Deberían de convidalos porque entonces non teníamos estos problemas. Seguramente. Porque, claro, logo nos toca chamar e decir, mira, o churrasco está moi ben, pero invita aos veciños. E claro, un pouco complicado. Claro, pero iso facelo no xardín comunitario. No xardín comunitario, o xardín comunitario é para todos. É para usalo, pero non para facer actuacións privadas de cada un. Sí que é certo que hai comunidades onde determinadas zonas do xardín o usan para determinados usos, o ten habilitado, teñen unha lista onde se van apuntando e non pasa nada. Te vas apuntando a lista, hoxe me toca a min, vale, perfecto, pasado a ti, ben. Pero se non hai un uso habilitado dunha zona, evidentemente, sacar a parrilla e facer o churrasco no jardín comunitario non é o que se pode facer. E ademais os olores tamén, claro, os olores... Os olores, as molestias, as risas, os veciños bebendo por ali, os outros paseando o cadeliño, paseando, sentándose ao banco, os nenos correndo... Claro, pero se observamos iso, que facemos no momento? Claro. O que hai que intentar é con moito... No momento é difícil, porque nese momento o que pode pasar é que haxe un problema e unha enganchada entre os veciños. Entón, nese momento, mellor nas cousas quentes, deixalo pasar. Pero logo sí, avisar ao administrador de fincas e falar con ese veciño e decirle, mira, está moi ben, pero terás que buscar un sitio habilitado para unha parrilla, non baixar a túa na zona común. Carmela, temos moito debate, como ves, coas comunidades de veciños, imos pola derradeira consulta. Mira, aquí está. Claro, isto de deixarse recados, non, entre veciños deste xeito, o mellor non é o máis constructivo, non? Recórdese a todos os propietarios que teñan mascotas que o garaxe é unha gardería de vehículos, non o sitio para baixalos e que fan as súas necesidades. Claro, baixar as mascotas, queixanse de que as mascotas fan as súas necesidades no garaxe. Bueno, as mascotas, como vos decía, xa cando empezamos, dan moitos problemas. Xa non só por isto, que este caso é no garaxe, peor é cando é no ascensor. Porque o ascensor é un espacio cerrado pequeno, cando abres a porta e te metes dentro, cheira, é terrible, non? Ademais non ten ventilación prácticamente, entón é terrible, pero tamén moitas veces é polo ladrido, o sea, a xente se vai a traballar, deixa o cadeliño, e o cadeliño se non está o no... A ver, neste caso está claro que os cans non poden facer as súas necesidades no garaxe, pero este xeito de comunicarse que é un pouco pasivo-agresivo vía cartel, que che parece? Ese xeito de comunicarse é a mellor forma de que os veciños tomen conciencia das cousas, porque se lle mandas un correo electrónico ninguén o lee, se lle mandas un WhatsApp se olvida. Pero o carteliño funciona para quen ten que funcionar. Eu sempre digo, os carteles están moi ben, eu os poño, porque é a forma de que realmente todos os veciños se enteren, porque pensade que nos administramos aos propietarios, non aos veciños. A diferencia está, os propietarios é o que é dono do propiedade, pero moitas veces non vive ali o ten alquilado. E nós non chegamos aos seus inquilinos, solo chegamos ao propietario. Con lo cual, cando mandamos un aviso, chega o propietario, pero mellor o que ten un cadeliño que fai eso é un inquilino. E nós non podemos chegar a eles. Con lo cual, poñemos estos carteles para que chegue a todo o mundo. Sí, parece agresivo, pero é menos invasivo, porque non estás sinalando a persoa que estás pensando que pode ser que faga, pois neste caso, as necesidades da súa mascota no garaxe. Sí, eles sempre saben quen é. Claro. E ademais, sempre pasa o seguinte, que ao que lle vai dirixido o cartel é o que non mira para el. É o que pinta caritas sonrientes, pon unha barbaridade, o tacha, o rompe, pero o resto dos veciños si o ven e si se enteran. É curioso, porque parece que só ve o que non ten que velo. Exacto. Pois no que anda aí sempre nos facemos eco de todas as notas que se deixan nos portais, tamén nos ascensores, notas ben curiosas, e a verdade é que todas teñen unha explicación e solución hai para todo, non? Nas comunidades de propietarios. Polo menos intentámoslo, a veces non se consigue. Pois Carmela, moitas grazas, que a verdade é que sempre dá gusto oírte e sempre dá gusto escoitar os teus consellos. Moitas gracias a vos. Esa veciña ideal.